A campaña marisqueira máis curta da historia de Noia chegou hoxe a súa fin tan só 10 días despois do seu inicio. O balance é aínda peor do agardado, xa que a escaseza de marisco de tamaño comercial obrigou a agrupación de mariscadores a tomar a decisión de paralizar a actividade, provocando unhas perdas que estiman roldan os 14 millóns de euros. Pretenden así non poñer en risco a futura campaña e preservar a cría que si se observa en abundancia. A confraría traballa agora na solicitude de axudas para que os mariscadores fagan fronte a esta parada temporal. A este respecto, xa lle trasladaron o conselleiro do Mar a necesidade de flexibilizar os criterios para o seu cobro, co fin de que poidan chegar a todos os afectados. Na actualidade, o Instituto Social da Mariña exixe que se acredite un mínimo de 12 meses de alta na Seguridade Social, nun prazo de 2 anos, condicións que algúns mariscadores non cumpren, posto que a duración da campaña de Noia non se prolonga máis alá de 6 meses.